Xa é a terceira consulta urbanística que o Concello de Pontevedra recibe sobre o antigo asilo de anciáns da Rúa Loureiro Crespo. A solicitude que facían era confirmar a viabilidade de poder desenvolver un proxecto de residencia de estudantes no inmoble sito, pois, como vos dicía, na Rúa Doutor Loureiro Crespo, número 34, que é a antiga residencia Virxe do Camiño. Ele indicaba tamén que, consideraba que ao tratarse dun inmoble privado cuxa actividade é asimilable a dunha residencia de ancianos para persoas non dependentes e autónomas, estaba amparada na mesma norma. Chama especialmente a atención o nome da persoa que fai a consulta. Trátase de José Luis García de Sáez Borbón dos Sicilias, familiar do rei emérito Xoán Carlos I. O Concello xa lle confirmou que o proxecto sería viable e compatible co actual plan urbanístico. Oferta a posibilidade de que se houbera que chegar a algún tipo de acordo con algunha universidade, consideran pois o solicitante neste caso que non habería ningún tipo de problema. Dende o Concello celebran o interese que está a xerar esta propiedade, aínda que matizan que de abrirse aquí unha residencia sería de promoción privada, recoñecen que sería bo que o edificio recuperara a actividade. Neste caso, pois é unha cuestión interesante, non? Que se poida desenvolver aí unha actividade, que desde logo non é convinte para o propio edificio que o edificio este baleiro, que non se desenvolvan actividades nel, non? Pasa con todos os edificios que temos na cidade, se os edificios están baleiros e non teñen uso, pois teñen unha tendencia a pasar peor os anos. A residencia de anciáns que xestionaba a Congregación de Hermanitas de los Ancianos Desamparados está pechada dende o ano 2012.